partido? Bueno, pues creo que a primeira parte dominamos moito, creo que saíamos nos encontrar os espacios, na segunda creo que nos faltou un pouco de aire para poder atacar antes a defensa adiantada que nos plantexaron eles. Bueno, creo que hai que valorar o punto, un campo moi difícil de xogar que podese combinar moi pouco porque é moi pequeno e o balón non vai ben, pero bueno, creo que o equipo estuvo moi ben plantado no campo e fixámoslo bastante ben. Eles buscaban home a home, entonces tal como estaba o campo de seco, o balón iba moi mal, entón non era unha tontería buscar salir combinando cando era prácticamente imposible. Entonces buscábamos con última línea ganar a segunda acción e a partir de aí pois intentar atacar. Final, non? Bueno, non vamos falar do árbitro, creo que temos que evitar esas situacións. Creo que se confunde o xogador do polígono en pisar a breixo e a reacción de breixo tamén é evitable. Entonces, bueno, temos que correxir eso e, bueno, para a semana que ven buscaremos alternativas. Moi bonito de xogar, difícil, hai que ter personalidade para facer o que sabemos facer nós, pero bueno, creo que a cabo entroido, creo que a Moreira vai ter boa entrada e, bueno, intentaremos sacalo e meter un poquinho máis de distancia.